Pero dámoslle. Moi bons días a todas e a todos. Moitas grazas por estar hoxe aquí. Falarei de algún tema, contestarei as preguntas que se formulen e anticiparei unhas cousas que van a pasar ao longo deste mes. Ao longo deste mes, en principio, temos previsto celebrar 3 plenos. O primeiro sería un pleno extraordinario día 20, tería como obxecto a aprobación da conta xeral do Concello correspondente ao ano 2019. O plazo finaliza o día 22, temos o pleno ordinario o día 28. En principio pode parecer unha diferencia pouco relevante o que se aprobe o 20 ou que se aprobe o 28, e efectivamente desde o punto de vista práctico as diferencias son menores, pero hai un aspecto que ten unha certa importancia, que é se se dá cumprimento ao plazo establecido polo Consello de Contas ou non. O plazo establecido polo Consello de Contas remata o día 22, polo tanto, para dar cumprimento a ese requisito formal, aínda que a conta xeral está formulada xa con anterioridade, pois imos a aprobalo o día 20, por tanto, celebraremos un pleno extraordinario o día 20 ás 9:30 da mañá. Xa quedou convocado esta mañá. Celebraremos o pleno ordinario o día 28, será ás 10 da mañá, tal como ven sendo habitual, en función do orden do día. Se é posible, remataremos na mañá. Se non dá tempo, faremos unha interrupción entre as 3 e as 4 da tarde e continuaremos a partir das 4 da tarde coa celebración do pleno hasta a súa conclusión. E logo temos previsto, en principio, para o día 30 de decembro, sábado, a celebración do pleno do Estado do municipio. Ese pleno se celebrou sempre un sábado, e sempre un sábado ás 10 da mañá. Por tanto, en principio, o meu criterio é seguir mantendo o que foi a tradición nos anos en que se celebrou, porque é preciso lembrar que nestes últimos 8 anos só se celebrou unha vez. Por tanto, o día 30, se non hai novedade, disporemos do tempo necesario para que, por parte do Goberno Municipal e tamén por parte de todos os grupos que integran a corporación, se fagan as valoracións e se formulen as propostas que se consideren necesarias. Bueno, isto é un pouco o timing que temos previsto ao longo deste mes. Indudablemente, a actualidade está condicionada polo coronavirus. Eu non teño ahora mesmo os datos de hoxe pola mañán. Os últimos datos que teño, que fan referencia ao día de onte, nos indican que tiñamos 438 activos. Eso quere decir un grado de incidencia de aproximadamente 450 por 100.000 habitantes, 440 e pico. Un pouco menos, significativamente menos, que a media nacional, que estaba en 522, e un pouco máis que a media galega, que estaba aproximadamente uns 340. Por tanto, é unha posición intermedia entre uns e outros, pero é unha cifra disparatada. É unha cifra enorme. Se achega ao máximo que acadamos o pasado 27 de outubro, que foron 461. E, desgraciadamente, o peor desa cifra non é a cifra en sí, sino a sensación que temos que é que desde o día 4 ou 5 de xaneiro ven habendo un escalonamento sucesivo no que cada día estamos subindo 20 activos, onte 30. É dicir que, por lo tanto, que non presenta trazas de que se vaya ralentizando nin de que se vaya frenando. É, por lo tanto, un dato obxectivamente malo, extraordinariamente preocupante, que o que nos indica que temos que reforzar todas as medidas para intentar controlar a evolución da pandemia. Ahora mismo, o nivel de ocupación da planta hospitalaria de Santiago,
que se move no entorno das 100 camas, é moi significativa, non é de colapso, está bastante longe de ser de colapso, pero desde logo é unha cifra moi significativa e que duplica os datos que tiñamos hai un mes. É o doble dos datos de que dispoñíamos hai un mes, que estábamos no entorno das 50 camas ocupadas. Por lo tanto, hai preocupación en todos os ámbitos, é dicir, no sentido de que en un momento determinado a súa incidencia no ámbito hospitalario poida ter consecuencias moi negativas, non só para eles, sino para outras persoas que, polo tanto, se ven pospostas as actuacións necesarias, sea en forma de operacións ou de hospitalización, pois porque hai que atender esta emerxencia, e mesmo pola evolución que poida ter. Os datos que temos por todos os ámbitos, ningún é favorable desde o punto de vista da pandemia, por lo tanto, eso nos obliga a ser responsables desde o punto de vista individual e colectivo e nos obliga a colaborar hasta o límite das nosas posibilidades coas instruccións que emanan da autoridade competente, en este caso a Consellería de Sanidade e do propio Comité Clínico. Somos conocedores e conscientes dos problemas que todo isto está xenerando, son durísimos, pero temos que priorizar o dereito á vida sobre calquer outro dereito, incluído o dereito ao traballo. Ben, desde o punto de vista municipal, xa anunciamos que despois do primeiro programa de reactivación e a primeira convocatoria de axudas feitas nos meses de abril e maio, saleu a segunda, feita no mes de decembro, e estamos empezando a pensar en preparar outra convocatoria que saliría nos meses de abril e maio deste ano. Non están aínda perfilados os seus términos, lóxicamente contrastaremos coas asociacións e trataremos na medida do posible de coordinar coas axudas que poidan proceder de outras institucións e nomeadamente da comunidade autónoma, de tal maneira que o noso objetivo non é competir, sino que o noso objetivo é complementar. O noso objetivo é complementar, é cooperar. En fin, é unha situación dura, o único que podo transmitir é o noso ánimo e a nosa solidaridade a todos os afectados, e podo dicirles que o Concello fará o que este ao seu alcance para axudarles. Vimos tomando medidas desde o inicio en materias de exencións de tributos, en materias de ampliación de dereitos, por exemplo, nas terrazas, en materia de axudas directas, e desde logo esa vai ser a nosa actitude e a nosa dinámica para o futuro máis próximo. Somos conscientes das enormes dificultades que isto está ocasionando para a hostelería, para o comercio, para moitos autónomos e, en xeral, para o tecido económico da ciudad e, en especial, para os que ocupan unha posición máis débil. Por lo tanto, manteremos todos os programas de axuda social e ampliaremos e implementaremos todo o que sea necesario dentro da medida das nosas posibilidades. Eu casi creo que, por a miña parte, de entrada non vou decir nada máis, pero se hai algunha pregunta intentaré contestala. Se paguen as axudas de maio? As axudas de maio, eu espero que a semana que ven queden pagadas. Estábamos esperando a autorización da intervención que se producirá, que debe estar xa piques, e eu espero que esta semana que ven queden pagadas todas as axudas de maio. E espero que no procedimento que se convocamos en decembro, espero que poidamos empezar a pagar, a facer efectivos os pagos a finales de mes. De todos é sabido que en esta última convocatoria os solicitantes tuveron hasta o 30
de decembro para subsanar as carencias e dificultades, polo tanto, temos este mes para resolver as solicitudes. Hasta onde eu sei, o proceso no que se está a día de hoxe traballando mañán e tarde, introducindo os datos nas bases de datos. Non son experto na materia, se me escapa porque eso leva tanto tempo, pero polo que me din están traballando mañán e tarde porque teñen que introducir todos os expedientes nesa base de datos para a súa fiscalización, e eu espero que isto quede culminado ao longo do mes de xaneiro e, polo tanto, se poida facer efectivo. Sí, a mí non me quedaron moi claras fechas de aprobación no que se pretende aprobar os presupostos. O día 20, pretende aprobar? Non. O día 20 o que se vai aprobar é a conta xeral de 2019, que é, digamos, hai a liquidación e hai a conta xeral, que é a contabilidade de todos os gastos producidos no Concello no ano 2019, que hai un plazo que normalmente é no mes de outubro, pero que este ano, por mor das circunstancias do COVID, foi prorrogado ata o 22 de xaneiro. Por lo tanto, o día 20, por lo tanto, no plazo correspondente, quedará aprobado. Dios mediante, salvo que o pleno decida outra cousa, claro. Pero non o imagino, porque en realidad a conta xeral é basicamente unha relación contable dos gastos e ingresos que se produciron en ese ano. Dos presupostos? Nos presupostos dixemos que formularíamos a proposta na segunda quincena de xaneiro. Exactamente que día estamos hoxe? Pois, a partir desta segunda quincena, formularemos a proposta. Temos de plazo entre o 16 e o 31. Non se fala deso, pero na área sanitaria os casos de COVID nos centros educativos non deixen de subir. Marchouse con 160 e tantos, onte creo que eran 265, é dicir, nas vacacións non serviron para baixar os casos. Non, pero é que os centros educativos, mira, o principal foco de contagio é a familia en este momento. Son as reunións familiares e os encontros familiares. Claro, os nenos forman parte das familias. É dicir, o que se está vindo en este proceso é que o número de contagios que hai no traballo, na escolarización, sea na universidade ou sea nos colexios, no comercio ou na hostelería, son realmente limitados. É dicir, as causas fundamentales de velocidade de transmisión e a mobilidade, unha, e logo os encontros sociales e familiares. Ese é onde temos o gran problema e, polo tanto, é onde temos que poñer todos os esforzos para intentar correxilo. É dicir, por exemplo, neste Concello temos varios casos de contagiados, pero hasta ahora ningún é no traballo. Todos é porque tuveron unhas comidas estas Navidades, todos é por un encontro que tuveron nas vacacións, e por diferentes circunstancias, pero que non fan referencia ao centro de traballo. É dicir, a gran causa é a mobilidade, que é o factor de dispersión, que no caso de Santiago, pois, é un tema moi complexo de resolver. O falábamos outro día, poñemos o peche perimetral do Concello de Santiago. Bueno, eso o único que significa é que os de Ames, Brión, a Estrada, non poden vir nin a comprar o noso comercio nin a tomar un café. Pero teñen que vir a traballar todos os días. Ou teñen que vir a estudiar. Eu non me atrevo, non me corresponde a min, por tanto, lle corresponde á autoridade competente, e a autoridade competente dictará as medidas que considere máis acaídas. Creo que non faríamos ningún favor si por parte de autoridades responsables, pero que non temos a competencia de tomar esa decisión, nos dedicamos a dar a nosa opinión, sempre coa mellor das intencións, pero que o único que vai contribuir é xenerar confusión. Hai un comité clínico formado por expertos, eles propoñen medidas,
hai un órgano competente que é o Conselleiro de Sanidade que debe traducir esas medidas en decisións políticas e administrativas. Eso é o punto no que estamos. Do resto, eu non entro. Que si digo, e o reitero en todas as miñas comparecencias, é que temos que avaliar xunto coa cuestión sanitaria, porque a vida das persoas é o primeiro, o principal, claro, as consecuencias económicas e sociales que se derivan das medidas que é necesario adoptar e que están sendo demoledoras en moitos colectivos. E, ademais, están sendo moi prolongadas no tempo. É dicir, probablemente calquer sector, unha crisis de 3-6 meses, o mellor con moitos problemas, pero lle faría frente. Claro, estamos en unha crisis que leva 10 meses e que estamos avaliando que lle quedan, en principio, 6 meses máis. Por lo tanto, estamos falando casi de ano e medio. É un período demasiado longo. E todo iso que vemos é a esperanza da vacuna que está aí e que eu creo que é unha noticia importantísima e positivísima, pero claro, de momento a vacunación en Galicia está en 20.000 unidades semanales, que primeiro foi a primeira dosis, pero a partir de unha semana máis xa teñen que empezar coa segunda. Quer dizer que haberá 20.000 dosis a semana, pero só 10.000 vacunados. Porque 10.000 serán para os da primeira e 10.000 para os da segunda. Eu que espero, e iso é o único elemento fundamental, é que as vacunas, as vacinas, empecen a chegar en unhas cantidades 4 ou 5 veces superior desa esta cifra. Estou convencido que o Sergas ten capacidade e se non ten medios, ten que ampliar e contratar personal para montar un programa de vacunación moi potente, como o que se fixou, por exemplo, coa gripe, que permita en 2-3 meses ter a 1 millón de personas vacunadas. Porque eso, a partir de que teñamos un 50, 60%, 70% da población vacunada, é cando podemos empezar a decir, oiga, empeza a xenerarse un nivel de seguridade razonable. Hai preguntas de Paula da Cope e de Rosa. Empezo por Paula. Abriránse esas novas axudas municipais a outros sectores que anteriormente quedaron fora, como os gimnasios? Espero que si. Temos moitas queixas. Efectivamente, a convocatoria anterior se patou coas asociacións de comerciantes e se incluíron os mesmos epígrafes fiscales. Quero lembrarme que se incluíron na convocatoria da Xunta. A partir de aí, houve outra serie de convocatorias de temas que, lóxicamente, intentaremos mellorar na segunda convocatoria. En calquer caso, isto é un tema que, como é evidente, o trataremos coas diferentes asociacións. Rosa da Voz, cales quedan sen pagar de maio, referíndose ás axudas, todas ou só as de algún sector concreto? Bueno, creo que en boa medida están sen pagar. Non podo concretar máis ese detalle. O que sí espero que a semana que ven todo este tema este resolto. Pero hai que lembrar que en maio foi un proceso de concurrencia competitiva, en primeiro lugar, e en segundo lugar foi un proceso no que era necesario xustificar previamente o cumplimento de todos os requisitos para que se poidera facer efectiva a axuda. Eso necesariamente conleva uns plazos moi superiores. En este segundo convocatoria é un procedimento a través de unha declaración responsable e unha comprobación limitada que se fai de xeito aleatorio. Quer dizer, en lugar de facer unha comprobación individualmente de cada unha das solicitudes, se fai unha comprobación aleatoria de X solicitudes, se fai unha revisión por enriba de todas, se se observa algún defecto ou fallo a simple vista, xa se pideu e xa foron requeridos para que os subsanaron, pero, digamos, é unha comprobación superficial dos datos que figuran na propia declaración. En segundo lugar, hai
unha comprobación máis profunda, aleatoria, de un número X de expedientes. E agora a fase, están feitas esas dúas fases, e aqueles que unha comprobación superficial se detectaron deficiencias xa foron requeridos para susanalas, rematou o plazo o día 30 de decembro para que a susanaran, a comprobación aleatoria se fixo nos primeiros días de xaneiro e agora estamos nunha fase máis burocrática que é a introducción nas bases de datos do Concello en determinados programas, me parece que é o programa CEDI, outro non sei que outro programa é, non é, todo o mundo que me conoce xa sabe que a informática non é o meu, e están traballando, a mí se me escapa porque é tan lento, pero é obligado introducir o expediente completo dentro desos datos para que fiscalización, é dicir, a intervención, autorice o pagamento desas subvencións. En esa fase estamos e eu espero que este fin de mes quede concluído. En calquer caso, é un procedimento que non ten nin parangón nin precedentes no Concello. En ningún sentido. Nunca o Concello convocou un volumen de axudas deste calibre e nunca un Concello resolveu en 2 meses unha convocatoria de axudas e moito menos deste calibre. Eso saben moi ben os outros grupos da corporación, incluído algún que deixou sin resolver convocatorias de subvencións 2 anos despois. Non 2 meses, non, 2 anos despois de feita. Si finalmente hai esa terceira convocatoria de ayudas, máis ou menos, que presupuesto tendría? Similar a los anteriores? No, eu penso que nos moveríamos en cifras parecidas a esta última convocatoria. Por lo menos é o que imos a intentar movernos en cifras parecidas a esta última convocatoria, dependendo de axustes e distribucións que fagamos. Póñolle un exemplo. Queremos manter o programa de bonos de aparcamento, o imos a manter. Claro, digamos que a financiación, os cartos salen do mismo paquete, por lo tanto, todo aquilo que saquemos para líneas de axuda concretas, como pode ser os bonos de aparcamento ou incluso os bonos de axuda, os bonos de compra, pois digamos que as minoramos no que salirá na convocatoria aberta aos propios empresarios. Por tanto, iso é unha distribución que o axuste definitivo ainda o temos que facer, porque contemplamos varios aspectos. Unha parte que é axuda directa, outra parte que é bonos de compra, bonos de aparcamento, etc. Que son os bonos de aparcamento, o noso criterio é repartirlos por asociacións, como fixemos a outra vez, e é posible que os bonos de compra pois utilicemos a mesma vía de distribución. Bonos de compra serían bonos que aquelas persoas que compran se lle dá un bono para que poidan comprar en outro establecimento ou no mesmo establecimento pois máis cousas. E outra dúbida, xa que ese pleno de estado de municipios só se celebrou unha vez nos últimos 8 anos, que se suele tratar neses plenos? Que diferencia pode haber con un pleno ordinario ou extraordinario? Cal é a razón de ser? Bueno, en ese pleno normalmente se fai un balance do ano e se anuncian as previsións para o ano seguinte por parte do goberno municipal. Por parte dos grupos da oposición fan unha valoración de ese ano, do ano transcurrido, e normalmente apuntan tamén o seu xuicio cales deberán ser as líneas de actuación ou as prioridades para o ano que hai. Digamos que é un pouco a idea. Logo, a partir de aí, o que pase, xa o veremos no pleno. Eu que creo que todos menos un se fixeron sendo eu alcalde, pois nos plenos que eu tuve a honra de presidir como alcalde, en aquel momento a oposición moitas propostas non fixo. En realidad creo que ninguna. Pero eu creo que esos tempos mudaron para ben. Eu estou convencido que o pleno de
deste ano será un pleno moito máis positivo e propositivo, como corresponde a unha corporación que, máis alá da dinámica entre goberno e oposición, eu creo que é unha corporación que está a moi bon nivel. O digo con orgullo propio, é dicir, xa sei que os da oposición me critican moito máis a min, pero eu non entendo que a miña obligación sea criticalos a eles, e, por tanto, se me permiten, prefiero falar ben deles, porque además creo que é unha oposición de un nivel de calidad importante. Ademais, volvendo ao tema das axudas, que puxo, de exemplo que está barallando un pouco contemplar o tema dos gimnasios, hai outros, pode adiantar outros grupos? Non, xa prefiero non falar, pois eu son esclavo de todo o que dixen, e de momento prefiero ser dono do que calo, e iso nun proceso de negociación que temos que falar coas asociacións. Claro, se eu digo unha cousa, eu estou obligado a eso, quero escoitar o que teñen eles que decir. Ten un posicionamento do Concello de Santiago sobre a desaparecida liña P2 do Estado. O digo porque a Xunta esta semana decía que era o Concello de Ames ou de Santiago que tiñan que falar. Vamos a ver, esa liña nos comunicamos no seu día ao Concello de Ames o problema que había. Esa liña a veu financiando o Concello de Santiago desde o ano 1991. Durante casi 30 anos o Concello de Santiago veu pagando o custo dunha liña cuxos usuarios eran ciudadanos de outro municipio. Claro, cando se plantexou a nova concesión, pois, lóxicamente, nós estamos dispostos a reunirnos co Concello de Ames e coa Xunta e a poñer en marcha esa línea, pero o que non podemos asumir é que o custo correspondente á prolongación de esa línea, que a nós pode ser a Ortoño ou pode ir máis a lo de Ortoño, o costo pola prolongación fora do noso municipio se poida facer cargo o Concello de Santiago. Por lo tanto, nós no noso concurso de entrada convocamos a liña dentro dos nosos límites territoriales. Ora, nós estamos abertos. Se a Xunta de Galicia o autoriza, porque ao ser fora do municipio requiere autorización autonómica, sempre que sea o Concello de Ames, sea a Xunta, sean entre os dous, se faga cargo dos custos desa prolongación. Cal é a diferencia que suele preguntar a xente da liña dos tiros, que tamén é Concello? A liña dos tiros ten unha razón, unha diferencia fundamental, que é o volumen. E o volumen prácticamente é fundamental para, desde o punto de vista do coste, implica un certo equilibrio económico. Eu poño un exemplo. Se a nós se houbera autorizado a integración de Milladoiro dentro das líneas de transporte de Santiago, nós integraríamos Milladoiro dentro das líneas de transporte de Santiago. Porque o volumen de usuarios, no caso dos tilos, pode rondar, son varios centos de miles ao ano. No caso de Milladoiro, superaría 1 millón de usuarios ao ano. Claro, nos casos de Ortoño non se dan esas cifras. En todos estes casos, é un volumen de usuarios, marca unha diferencia desde o punto de vista do equilibrio económico. Ese é o tema fundamental, non é que teñamos máis simpatía ni menos simpatía, nós temos toda a simpatía do mundo por os vecinos de Ortoño, e a prova é que levamos pagando ese servicio desde o ano 1991, é dicir, hasta o 2020 son casi 30 anos, porque desde o 91 inclusive, son 30 anos xustos. Pero non ten moito sentido, entón nós o plantexamos e, oye,
Se entre o Concello de Ames e a Xunta lle dá unha solución ao tema económico e a Xunta autoriza a prolongación da línea de Santiago, buscaremos unha solución. Eso non ten... Ainda que non está incluído inicialmente no noso estudio económico nin no noso proxecto, creo que eso o encaixaríamos sin grandes dificultades. Porque non é un tema que vaya a alterar o equilibrio do cómputo total. Non me lembro ahora mismo do número de viaxeiros que move esa línea, pero debe rondar os 100.000 ao ano. Non é máis. Outra solución tamén é que o integren dentro do transporte metropolitano, que eu creo que é o que está a propoñer o Concello de Ames. Nós tampouco formularíamos ninguna oposición a eso. Pasa que é unha línea que é moi dificilmente viable si solo é Ortoño, sin paradas en Santiago, é moi dificilmente viable. E de Santiago solo para Ortoño non se autofinancia. Eso solamente é viable unindo as dúas partes. A nós nos tiña un déficit, penso lembrarme, que estaba en torno aos 80.000 euros anuales. Non é un déficit pequeno. Non me lembro, falo de memoria, pero creo que o déficit esa línea para Santiago estaba nos 80.000 euros anuales. Quero dicir que en 30 anos levamos feita unha inversión non pequena en esa línea. Por exemplo, estaría disposto o Concello de Santiago, se se dá o caso, a prolongar a línea a segunda ata Milladoiro? Sí, buscaremos unha solución, sí. Non, a do Milladoiro xa non ten solución, porque a línea do Milladoiro foi concesionada a outra empresa. Por lo tanto, na línea do Milladoiro non ten solución. É dicir, nós reformularemos a línea da Rocha, a nosa previsión é reformulala, e a línea da Rocha, lóxicamente, ten que cubrir a Rocha e Porto do Medio, que é Santiago, e dará a volta na rotonda que dá acceso ao Milladoiro, que é Santiago, esa rotonda. Quero dicir... Sí, a nosa previsión é recuperar esa parada. Non sei se exactamente na mesma ubicación, pero nese entorno. Algo máis? Pois xa está.